4 persoas resultaron feridas en 2 accidentes de tráfico sucedidos esta tarde en Rianxo e Porto do Son. 3 persoas resultaron feridas de carácter leve despois dunha colisión na que se viron implicados outros tantos vehículos en Porto do Son. O sinistro sucedeu na parroquia de Miñortos. Un particular alertou ao 112 Galicia ás 3:30. 2 mozas que viaxaban nun Audi A4 Avant e un home que viaxaba nun Kia Soul resultaron feridos e tiveron que ser trasladados a un centro hospitalario. Dende o Centro de Atención a Emerxencias informaron do ocorrido a urxencias médicas, Protección Civil de Porto do Son, Garda Civil de Tráfico e os bombeiros de Ribeira. Finalmente, as 3 persoas foron trasladadas polos servizos sanitarios. Por outra banda, unha persoa resultou ferida esta tarde nun accidente en Asados, en Rianxo. Ao parecer, 2 vehículos colisionaron frontalmente, ao saltarse un deles unha sinal de stop. O ferido foi trasladado a un centro médico de Rianxo. Ata o lugar do sinistro achegáronse a Policía Local e os bombeiros de Boiro.